Boa noite. Hai xa bastantes anos, porque o Ateneo parece que non, pero vai medrando, que surdiu a idea de facer algo sobre aquí os lunos do Ateneo, de facer alguna sesión dedicada ao cinema galego. Por unha razón ou outra foi adiando e despois de certo tempo chegou o seu momento. Convidamos a Miguel Ángel Fernández, que aceptou, e entonces aquí o temos, por fin aquí o temos, despois de bastante tempo agardando unha conferencia que recollese un pouco, dese unha panorámica, aquí falas un recorrido, unha panorámica sobre o noso cinema. Desde o primeiro momento, os membros da sección de cultura pensamos que unha persoa idónea para abordar este tema, para disertar sobre isto, era Miguel Ángel Fernández. E non só pola súa trayectoria amplísima, polos seus moitos traballos e pola súa constante actividade, como verán dentro dun momento da que vou a referir só unha décima parte, non se asusten. Pois el realmente coñece o cinema desde un principio e viviu todos eses momentos importantes na creación, tanto dende o cineclubismo dos anos 70, daquel foi fundador en Carballiño, ata hoxe en día en que sigue o seu labor, que lles vou a expoñer a continuación, e que me satisfai que me coubese a min a honra de presentar. Miguel Ángel Fernández é profesor de Comunicación Audiovisual da Universidade de Vigo, onde tamén se doutorou en audiovisuais. Exerce unha crítica diariamente, prácticamente, a Voz de Galicia, tanto de cinema como de televisión. Tamén o exerceu en outros lugares, colaborou en diversas revistas. Como xa dixen, foi presidente do Cinema Club de Cine Club de Carballiño. Realmente, os comezos do cine aquí en Galicia ten moito que ver co cine. El partiu dai para ser xa director de Eixo Civida, promotor e presidente da Federación de Cineclubes, etc. Foi presentador, director de programas de televisión, asesor cinematográfico da Compañía de Radio e Televisión Galega, comisario de varias mostras, ten colaborado en distintas revistas, Luces, Dorna, Virial, Tempos Novos, etc. É membro de comités organizadores de congresos de audiovisuais, membro do Consello de Ensinanzas Artísticas Superiores, comisario de varias exposicións, etc. Pero este profesor tamén se dedica á investigación, á divulgación e á promoción, como vimos no seu historial, e outras moitas cousas dentro do cinema.
Dentro da súa investigación destaca uns libros, varios libros sobre Carlos Velo, que eu quero seguir. El foi realmente o que nos descubriu a Carlos Velo, cineasta, nos anos 70. Foi o que o trouxo aquí, o debo a coñecer, e do que escribiu, por exemplo, Carlos Velo, Cine e Exilio, publicado en Nosa Terra. Carlos Velo, mestre do documental. Eu asistí na sesión, somos os documentais de Carlos Velo durante a República, que aquí ninguén coñecía. Outro libro é As imaxes de Carlos Velo, e Carlos Velo, fotografía, fotobiografía do seu centenario. Coordinou libros como sempre Xonxa e tal, e tamén é moi importante Abel Otero, pioneira do cine, publicado en Galaxia. Pero Miguel Ángel Fernández é un home, ademais de gran traballador, porque realmente non sei de onde saca tempo para tanta actividade, porque xa as clases a investigación e todo eso xa é máis que suficiente. Ten ainda tempo para escribir novelas, e non unha nin dúas, sino bastantes novelas leva publicado xa, algunhas tan importantes como Un nicho para Marilyn, que garda intertextualidade o cinema, igual que outras, como Blues para Moraima, que foi Premio Blanco Amor o ano pasado, nada menos que un Premio Blanco Amor. A de Marilyn foi Premio García Barros, que tamén é un premio que ten certo prestixio. Outras obras son O Espío de Gina, A sangre dos Cortiña, e logo hai varias dentro de con un persoaxe por ele inventado, Fran Soutelo, un detective, e en torno a ele ten publicada. E xa non me estendo máis, eu penso que isto dá suficiente idea de por que o consideramos idóneo para falarnos hoxe aquí. Convidámoslo dende o Ateneo, que ele amablemente aceptou vir a falarnos, cousa que lle agradecemos. Damos ya a benvida, agradecemoslle a súa presenza e a súa amabilidade, igual que tamén a todos vostedes a súa presenza. Gracias, Horacio. Bueno, boas noites, moi agradecido a esa generosa presentación excesiva, eu diría excesiva, porque, no, realmente, quen ten que contarnos algo algún día, xa lle viña dicindo é Eulosio, que nos conte un poquinho cando foron os orixes, porque ele estivo nas orixes do cinema galego, se pode falar así, nas orixes do cinema falado en galego, nos anos 60, o Grupo Lupa, etc. Así que hai que animalo, que este aquí. E, pois nada, moitas gracias por estar aquí, moitas gracias ao Ateneo por ter pensado en min para esta charla. Non me considero en absoluto a persona máis adecuada, máis aceitada para falar por cinema galego, pero sí podo falar do meu punto de vista. Eso sí, e como ben dicía Eulosio, temos cine galego, é unha realidade, eso xa non é cuestionable. Se poderá discutir a súa calidade, se poderá discutir se hai máis homes, menos homes, máis mulleres, menos mulleres, se fan guións así, guións asá, se tocan estes temas ou se tocan outros. É dicir, eso sí é cuestionable e discutible. Pero hai unha realidade que penso que é incuestionable, non? Existe un cinema galego,
Por desgraza non existen pantallas, iso sí é verdad, somos un país de 2.700.000 habitantes, temos aproximadamente 200 pantallas distribuídas por determinadas capitais e algunhas vilas galegas, por lo tanto, se tiveramos que extrapolar un poquinho e facer unha distribución, pois chegaríamos á conclusión de que teñen acceso, e eu cando falo de cine, falo de pantalla grande, porque eu entendo que a pantalla grande é a nai de todas as pantallas. Por lo que eu vexo aquí, máis ou menos, estamos todos nunha mesma xeración, por lo menos nunha horquilla, nunha xeración que mamamos o cine na pantalla grande. E de alguma forma seguimos fiéis á pantalla grande na medida que podamos. Vamos reducindo cada vez máis, vamos arrinconando, pero aí estamos, non? E entón eu parto desa base que un cinema existe se ten acceso á pantalla grande, se pode ser disfrutado colectivamente pola súa sociedade, a sociedade que o acolle. O cine galego, o primeiro que ten que empatar o cine galego, o cinema galego, é a súa propia sociedade, senón algo non funciona. Entón, aproximadamente, se tiramos de estatística, 1.100.000 espectadores, 1.200.000 galegos, teñen acceso a pantalla grande, é dicir, non teñen que coller un coche, que desplazarse, ou un tren, mentres que hai 1,5 millón largo que non teñen posibilidad de ver cine na pantalla grande, senón é a través de iniciativas institucionais, como pode ser a que se está a levar a cabo por, neste caso, a DADIC, que se chama Cinemas de Galicia, que son 10 vilas galegas que non teñen cine, teñen pantallas porque teñen locales institucionais e aí se proxecta cine con regularidade. Cine con certo criterio. Cine galego, cine español, cine de terceiros países e, en todo caso, algún cine independente estadounidense, porque non podemos ser tan papanatas para pensar que o cinema estadounidense non fai tamén boas películas. Non caigamos en ese error. Fan boas películas, por suposto que fan. O que ocorre é que teñen o dominio detrás, porque teñen o capital detrás, teñen a propaganda detrás, e levan os seres, eles concibiron o espectáculo, e eles viven para o espectáculo, e eles venden o espectáculo. Nos temos outra diferencia. Eu estou empezando a charla polo final, realmente. Porque a miña intención hoxe non é tanto de falar de cousas obvias que están todo o día nos medios, que podemos opinar tomando un café, e que máis ou menos ao salir de ver unha película nos sentamos e charlamos, como se facía antes no Cine Plus, que agora xa se fai menos, e podemos dar unha opinión, somos unha sociedade informada, ben informada, temos certo criterio, e, por tanto, nese sentido, ben, por iso digo que, afortunadamente, o camiño, neste momento, agora mesmo hai unha película galega independente, producida con un sistema de producción moi curioso, non vou dicir que sea un crowdfunding, pero algo parecido, ten parte de crowdfunding que é Docs, unha película de Andrés Boteira, un rapaz de Meira, eles son todos de Meira, ali en Meira, fixeron unha película, e a película é realmente impactante. Outra cousa é que che poda gustar ou non, porque non me gusta a violencia, non me gusta o thriller, non me gusta outra cousa, pero a película, digamos, é canónica, é impecable, e é unha produción, un modelo de produción ao que realmente debería aspirar o cinema galego, porque non estamos en condicións de facer cinema industrial, non temos nin presuposto, nin temos medios. Temos produtoras, temos unha produtora que está entre as 5, 10 primeiras en cine, Batafilms, a súa persoa máis coñecida é Malustres, unha persona mediática, ela é realmente tamén quen lidera, con José Gómez Borja, e están neste momento, están agora mesmo preparando, xa están en postproducción a última película con Dani de la Torre, eles fixeron o Desconocido e agora esta, Dani de la Torre, ambientada nos anos 20, tiven a ocasión de ver un minuto, aproximadamente dun spot que teñen para os mercados internacionales e realmente quedas abrallado, quedas sorprendido. É dicir, esa sensación de que esa película xa viches é unha película, digamos, na forma moi estadounidense, pero un milagro feito con apenas 3 millóns, pouco máis de produción. Unha película que vai dar moito que falar, unha película que nos ten que chegar do orgullo, porque a película, evidentemente, rodouse en castelán, porque esa é outra cousa, outro problema que temos aquí. É dicir, hai demanda de versións originais, os festivais non admiten ninguna película doblada, todas teñen que ir nas linguas originais e se ponen lendas, punto. E iso é o que tiña que reivindicar o cinema galego. Cinema galego que se vesa en galego con lendas en castelán, lendas en inglés, aparte de hoxe, o fácil que é e o barato que é.
poñer lendas ás películas. Dicir, isto é factible. Isto é outra, digamos que ese é outro estadio que tenemos que reivindicar. Pero hai que empezar por convencer aos produtores. Non é unha cuestión ni política, non é cuestión nada, simplemente os produtores non lleven rendibilidade. Cando hai que empezar a abrir os ollos. Sí, señor, en Londres, en Cannes, en Venecia, pode ver unha película en galego, con lendas en inglés ou no que sea. En todos os festivais non hai unha película dobrada. Pero eso, insisto, ese é outro debate. E logo temos Bambú Producións. É unha produtora de televisión que acaba de rodar na costa pola zona do Salmes Fariña. Bueno, o título xa indica claramente que por desgraza vamos un poquinho tópico, pero bueno, é o que hai, é un thriller, o público demanda thrillers. Bueno, pois Bambú Producións neste momento, se alguén de vostedes entra na súa web, verán que traballa con Antena 3, con Televisión Española, con Telecinco, con un nivel de produción impresionante. E é galega, e é unha empresa galega, e ten moitísimos galegos en plantilla. É dicir, bueno, aí estamos, non? Aí estamos. Entonces, dándolle a volta xa, facemos unha especie de... imos cara atrás, non? E entón, a mí, o que me interesaba hoxe, por eso vou intentar un poquinho controlar o tempo, o que me interesaba era para facer un percorrido por século XX, no que foi o cinema noso, porque claro, aí está esta cousa que eu escoitaba a un mestre escola, non? De onde vimos, a saber onde estamos, cara onde vimos, eso de todos, non? Entón, de onde vimos? Bueno, hai unha cousa que achaco, non quero caer no tópico, pero como mellor pode resultar tópico. Eu teño que recurrir novamente unha vez máis ao franquismo. Pero, desde un punto de vista historiográfico. Historiográfico de cine, na historiografía de cine. É dicir, evidentemente o franquismo tiña unha vocación claramente centralista, claro, eso, hai xente aquí máis cualificada para min para falar dese tema, non me vou meter nese tema, nese terreo, aí non me meto, pero está claro que dese concepto centralista naceu unha historiografía do cine centralista. E máis que centralista, o mellor que chamarle centrípeta. É dicir, todo xiraba alrededor da meseta do centro Madrid. Periféricamente, ao mellor un poquinho de periferia, Barcelona, Valencia, básicamente Madrid. De maneira que, se collemos as historias do cine que se crean, que se escriben no franquismo, a historia Álvaro del Amo, un señor que ven da República con unha trayectoria intelectual impresionante, que non lle queda máis remedio que agachar a orella, acabará facendo películas con de Joselito, pero era un tío era amigo personal de Carlos Velo, era un hombre con unha capacidade intelectual extraordinaria e incuestionable. Se collemos a súa historia de cine, non hai mención ninguna a periferia do cine español, non existe a periferia do cine español. Se collemos a de Méndez Leite, Fernando Méndez Leite, pai, outro tanto do mesmo. Calquera historia do cine, calquera artigo en algunhas revistas especializadas nese período que vai entre o ano 36 e o ano 77, que ainda que o dictador falleza no 75, realmente, digamos que residualmente ainda podemos alongar ao 77, non hai ninguna mención en absoluto, a non ser ocasionalmente decir que Fernando Rey da Coruña, naceu na Coruña, e Antonio Casal en Santiago de Compostela. Sacando deses datos, pouco menos, porque nin siquiera se menciona que Ramón Torrado é da Coruña, non se menciona a Carlos Velo, se fala de Carlos Velo, cando se falan dos, digamos, das curtametraxes da República, se fala de Carlos Velo, pero como é un republicano, entonces, en algunhas historias dicen el mexicano Carlos Velo. Bien, entonces, ata que punto fomos vítimas eso? Ou a miña xeración, nací no 55, criei-me no cine como espectador nos anos 60, nazo o cineclubismo, como decías, decía Ruibal aí un momento, nos anos 70, e está absolutamente desorientado. É dicir, un rapaz da miña xeración, supoño que o mellor para vos, non sei, un rapaz da miña xeración, isto do cine, bueno, son películas e tal, pasámoslo ben, abren as portas a outros mundos, vemos vuestras aventuras, en fin, o que vivimos todos de nan no cine, non vimos caer agora, non vou facer daqui un cinema para iso, pero enténdase o que quero dicir. E entón, claro, cando tú te empeces a meter na profundidade un pouco, a pescudar, a investigar,
estaba descubrindo que en realidad Galicia tiene unha relación co cine desde o minuto cero. Non só desde o minuto cero, senón que temos algúns fitos. É dicir, desde Galicia, ou algún galego, marcamos moitas pautas do que foi o desenvolvemento do cinema español. E en algún caso internacional, claro. Se temos que falar de Carlos Velo e se temos que falar da orixe do docudrama, temos que falar de Torero. Torero. Guido Pontecorvo fixo a batalla de Argel porque antes viu Torero de Carlos Velo. Podes dicir, é unha anécdota. Sí, é unha anécdota, pero a historia do cine, como a historia está feita de anécdotas, cantidad de veces, estaba ali no momento e foi así, pasou así. E así vou dicir máis cousas. Vou intentar dicir algunhas, vou controlando o tempo, e se tal, como a tecnoloxía que nos permite pim, pasalo rápido, pois vamos de velocidade rápida, pero vamos a intentar, vamos a ver se conseguimos, a ver se máis claro. Por exemplo, Carolina Otero, a nosa bella Otero, esta señora con tan mala fama na prensa do século XX, bueno, non vou dicir aquí calificativos, que se pode imaginar calquera persoa con un poquinho de sentidiño, unha persoa que se gañaba a vida, lóxicamente, pois, bueno, na Belle Époque, e como se gañaba, chegou a ser multimillonaria e evidentemente gañou esos cartos, bueno, non nos ganou co pico, a pala. Por tanto, non vamos a entrar nese detalles, pero aí está Carolina Otero. A súa maneira liderou tamén unha maneira a liberación da muller, a súa maneira. Ela está no kinetoscopio de Edison. É dicir, a primeira actriz española que saibamos, e non hai prova irrefutable documental que cuestione, foi Carolina Otero. A nosa, Carolina, aí de Val. Carolina Otero. No kinetoscopio de Edison, é dicir, no aparello que precede ao cinematógrafo Lumière. Aí está, Carolina, no Aviasa Novela, Edison, súa empresa, fai unha das películas, que non se conserva, pero si se conserva a forma, o acredita. E logo, inmediatamente non, pero no ano 98, está a Carolina, está en San Petersburgo, está danzando ali, facendo unha danza, e quero recordar que, se non estaba o zar, nese momento ali, estaba alguén próximo ao zar. E Carolina, que teña fama de muller, de unha belleza naquele momento, pois arrebatadora, pois, entre eso, o champagne e todo o demais, parece ser, cando está filmando Félix Nesbit, que era un dos filmmakers, que chaman agora un dos cameraman, que os Lumière mandaban por todo o mundo para filmar esas pezas dun minutiño, para poder despois vender tanto ao propio cinematógrafo como ao proxector. Entón, este Félix Nesbit se está grabando a danza desta película Van Guixan e grava tamén como irrumpe no escenario o señor este, logra, a verdad que non recordo se era o zar ou alguén próximo ao zar. Bueno, total, que, claro, está enseguida o servizo de seguridade, requisan a película, collen a Nesbit, quitan a película, destrozan a parella, poñen na fronteira. Bien, esa película sí sabe, por qué? Porque conservamos as memorias de Nesbit, onde conta o incidente, conta como grabou esa película, como despois a descubriu, e como nesa película está a bella Otero. Por lo tanto, o primeiro ciclo histórico do que podemos presumir, ainda que solo sea para tomar un café, é que nós temos a primeira actriz do cine español. É moito, é pouco. Bueno, cada un que lle dé a importancia que considere, pero aí está. Temos o único fotograma, vamos a ver, Televisión Española conserva apenas unos segundos dunha grabación de Carolina Otero. Ese é unha captura, un fotograma. É unha grabación de o ano 1905. E depois outro, pois non hai, porque o libro ao que se refería antes Eulosio, e que teño que decir que ainda que eu son o autor do libro, foi o que aproveitando unha comparecencia dun problema nunha perna, me pasei un verao escribindo realmente este libro, e así o poño na dedicatoria e na introducción. José Luis Cabo, desgraciadamente xa desaparecido, director do CEGAI, documentalista, veciño de Padrón, compostelán, de corazón, de todo, pois fixo mensaje sempre, dixo de toda, aquí tes unha caixa con un montón de documentación, o que tes que facer aquí, en cierro segundo ti, non paras, fai, e ordena este material e escribe este libro, non?
O sea que realmente o libro é do José Luis Cabo. Pero o libro, claro, descubre as aportacións que fai Carolina Otero, o vínculo que ten Carolina Otero co mundo do cine, porque claro, aquí só cito estas dúas, pero hai máis, hai bastantes máis. Pero como aquí non podemos citar, vamos a pasar ao seguinte. No ano 1897, entra o cinematógrafo Lumière na Coruña, Vistas da Coruña é o programa que José Seller vende na súa tenda, aí para o público, Plaza da Viña, Fábrica de Gas, e Arzán Oleaje. Pero o 20 de xullo de 1897 morre o enterro, perdón, do general Sánchez Bregua. E aí está esa película, aí está Seller grabando esa película, rodando esa película, de maneira que pasa a ser a primeira película Lumière datada no cine español. Porque o franquismo empeñouse en decirnos que era salida de la misa del Pilar de Zaragoza de Jimeno, los hermanos Jimeno, bueno, pai e fillo, los Jimeno. Non é así, non é así. Foi antes a de Seller. O que ocorre é que durante 2 anos ou 3 enchidos nós de orgullo e avisando, en este caso, ao Comité do Centenario do Cine Español presidido por Barao Aragonés, que a primeira película non era salida de misa del Pilar de Zaragoza, senón que era entierro del general Sánchez Bregua. Ni puñetero caso, ni puñetero caso. É dicir, se fixeron os actos do centenario alrededor da película a misa, salida da misa do Pilar. Anos posteriores despois aparecen outras previas, é dicir, aparecen filmacións de 1896, de maneira que Galicia perde de alguma forma esa, digamos, ese podium, pero mantemos que temos a data, porque claro, se aparece que prosecta na Voz de Galicia, se aparece que se prosecta a película El entierro del general Sánchez Bregua, e sabemos todos o día que foi, ergo, a película é desa data. Ben, pois, para empezar, xa temos outro dato máis, é dicir, chegou o cinematógrafo Lumière pola Coruña, entraba tamén por Portugal a través de Acevedo e outros escritores, viña tamén de Portugal, é dicir, participamos do invento dos Lumière case en tempo e hora, case. Bueno, aí temos os nesas diapositivas, son as únicas 2 fotos que se conservan de Seller, xa moi maioriño, moi maiorcino, pouco antes de morrer, pasando por o Xardín de María Luisa na Coruña, e logo o que está aí no medio, na porta, non trouxe o lápiz, é el que leva a cámara de fotógrafo, e esa fotografía apareceu aí pouco. Logo puxen a postal esta, que é aquí San Martín Pinario, que é a de... que é o seu autógrafo. É unha carta, unha postal que manda en francés a Francia, non a de Lyon. Aí temos o fotograma a película El entierro de general Sánchez Bregua. Poden decir vostedes, pero como vai ser un fotograma se a película non existe? Bueno, a película non existe, pero nese lugar, desde onde saca Seller, era o balcón donde tiña el o seu estudio. De maneira que, ao mesmo tempo que filma a película, tamén saca fotos. E entonces, conclusión, este é o equivalente ao fotograma. E así foi como os profesores Castro de Paz e Folgar de la Calle pois certificaron que vemos ia ser perfectamente un fotograma da película. Obviamente non polo ancho, a anchura sería outra, pero é a constatación real de que Seller realmente estaba aí. E logo temos a José Gil, outro señor que é mito para nós. Aí teñen o señor Rico Sombreiro, o señor o terceiro pola esquerda, é Castelao. Castelao participa na película que vai ser Miss Ledia. Bueno, ahora, ese é un fotograma da película Miss Ledia, película de 1916, primeira ficción galega, 1916. Filmada na Tosa e arredores, tamén con algún plano en Pontevedra, na Xunqueira, e que é a primeira ficción galega. Unha película de apenas 16 minutos, máis ou menos de 20 minutos, realmente é unha curtametraxe, pero é unha ficción. Por tanto, 1916, o cine de ficción en Galicia. E aquí agora fago un inciso. Temos un debate na Academia de Bello, na Academia Audiovisual Galega e os colectivos
galegos, que é cine galego. Levamos anos. Cine galego é aquel que eu defendo que a conclusión é a que fala en galego. Punto. Se leva a lingua, ese é cine galego. Pero claro, na época do cine silente, que facemos? Na época do cine silente, as películas levan intertítulos e os levan en castelán. Ainda que hai algunha película que utilice palabras en galegos xíos, coloquiais galegos. Tamén é verdad que eses intertítulos en castelán, o explicador, que había, sábese perfectamente, o explicador, para xente que era o público, na súa maioría analfabeto, explicabanos, era un galego, traducidos en galego, ahora di que tal e cual e vai facer eso. Entón, o debate cine galego nace a finais dos 60, no principio dos 70, con as primeiras películas en galego, ou realmente o cine da época silente é galego ou non é galego. Xente galega, equipos galegos, actores galegos, temas galegos, rodaxe en galego, o tema está aí. Pero eu personalmente defendo que sí, que falar dos oríxenes do cine galego hai que se pode ir perfectamente remontar para atrás. O sea, pensen que estou facendo aquí como un revis, xuntar un pouquinho e pasando por moitas cousas que ocorriron e que non podo tratar primeiro, porque necesitaríamos unha semana para falar de todo isto e non é o caso. Bien, pois aí temos un fotograma desta película e aí está Castelao, que fai un papel de pastor protestante, e hai un outro fotograma moi simpático, porque hai un momento no que saca unha pistola. E é un fotograma moi simpático, era Castelao con unha pistola. Castelao pertenecía ao grupo de teatro de Pontevedra, e entón moitos dos teatreiros dese grupo participan tamén na película como actores. Bien, pois José Gil crea en 1919 a primeira productora galega, Galicia Films. Nos anos 20 cambia a Galicia Cinegráfica, ese era o seu gusto moi modernista, moi bonito, era a cabeceira. Por desgracia, conservamos 3 ou 4 películas de José Gil, unha delas afortunadamente Isledia, porque Figueiro Valverde a tiña guardada na caixa forte do Museo de Pontevedra. E houbo que convencelo, houbo que convencelo, traballo levou de que esa película ali, nas condicións en que estaba, e tendo en conta a época da que era, podía abrirse, e iso iba convertirse en pop, nitratos con pops. Pero, afortunadamente, houve sorte, ao final entrou en razón, se pudo restaurar o Cegai, que a Filmoteca Española restaurou, e os a conservamos. Hai 3 ou 4 películas máis, pero ninguna de ficción, son documentais. Hai que reconocer que José Gil era un fotógrafo. Era un fotógrafo e como cineasta era realmente frouxo. O sea, tampouco vamos agora aquí a decir non é ni Einstein, ni sería Orson Welles de 20 anos despois. Non, en absoluto. Era un home frouxo, colocaba a cámara, punto. A veces colocaba a cámara onde non debía. Pero é certo que como era representante da Ford, por exemplo, foi un dos primeiros que inventou traveling, porque montaba a cámara no coche, facía traveling. Forma, ele seguramente non era consciente de que facía traveling, simplemente dicía, se monta a cámara no coche, desta forma un conduce outro coa cámara e tira unhas panorámicas da muralla do Lugo extraordinarias, desde a muralla do Lugo. De hecho, hai as fotografías que se conservan dese documento. Bien, que pasa co cine español con rodaxes en Galicia? Temos moitos, e iso é importante tamén, porque claro, que ocurre? Aquí nos anos 20 filmanse algúns dos grandes éxitos do cine español no momento. Filmanse aquí, con xente de aquí, escenarios de aquí, naturalmente, actores, figuración de aquí, actores algúns, que non eran actores, procedían do teatro. Pero logo, claro, evidentemente, estrelas consolidadas no que aquelo era o cinema español. Aí temos a Casa da Troia, un éxito na súa época extraordinario, 24 Carmiña, Flor de Galicia, 26 Casa da Troia conservada, restaurada, afortunadamente, Virgen de Cristal, de Sarturio, los irmáns de Saturia, Manuel Luis Piñeiro, de José Bucha, é dicir, son 3 películas que están aí, é dicir, aportamos, non cito Odio, por exemplo, non cito outras, cito estas porque esas foron, digamos, as taquilleras, non? Pero está Odio, Richard Harlan, unha película tamén que tivo moito permitamento naquel momento, nesa época, protagonizada por María Fernanda Ladrón de Guevara, que era unha das grandes actrices do teatro do cinema español do momento, é dicir, que vamos, algo aportamos. Bueno, escollín estes fotogramas, ali vemos, por exemplo, a Lujín rodando no coche, vemos un fotograma da película e vemos o prospecto de man que correspondía ao cartel da época da película cando se estrena, non?
Aquí temos o cartel de Carmiña Flor de Galicia, máis obra de coleccionista, que afortunadamente o Cegai chegou a tempo de mercar e conserva un cartel inmenso, un cartel tamén moi curioso, porque para os que estudian a publicidade cinematográfica é curioso, porque realmente non hai nomes de actores, non hai tal, hai simplemente o título e unha ilustración que seguramente moi atractiva naquele momento para os espectadores da época. Temos aí un fotograma neste caso vamos a Carmiña Flor de Galicia e teríamos xa no 1930 unha comedia baseada nunha obra de Castelao, un conto de cousas, que é a tragedia de Xirorio do xornalista José Signo, que nunca chegaría a estrenarse, pero que afortunadamente conseguimos restaurarla, recuperar os materiales, xa hai unha media reconstrucción, restauración tamén do Cegai, pero claro, o vínculo é curioso, porque un galeguista histórico como Castelao, e non digo nada despois a relación de Pedrallo, de Risco, que nunca se falou nela e que foi un pouco o tema que falábamos antes, da tesis, de os escritores galegos vinculados co cine, unha chea deles, dos que nunca se soubo nada, nunca se visto nada. E non é certo que o galeguismo histórico da xeración nos viviran de costas ao cine. Non é certo. Eso foi unha coletilla que se instalou, non eran unhas xentes que, digamos, que se derretean por o cine, pero tampouco o menospreciaban e escribían sobre o cine. Ora, o que escribían, e o que non opinamos, eso é outra cousa, pero, é dicir, non había, digamos, non estaba, e aí está o caso de Castelao. Castelao tivo moito vínculo ao cine, a ese nivel. Esta película que ficaría inédita, aí temos un fotograma dela e a José Signo, que tamén moi mala fortuna este home, en fin, para ser outra cousa. E é cine de componente galega, obviamente, non? E temos os Irmáns Barreiro, que queremos facer un alto, os Irmáns Barreiro, a produtora Foro, os Irmáns Barreiro de Pontevedra, ano 31, en plena república, fundan Foro para crear noticiarios como o que despois sería o Nodo, para entendernos. Podería despois ser o Nodo. E nos crean un noticiario galego, é dicir, percorrían Galicia acontecementos deportivos, sociais, culturais e o recollían nos seus noticiarios. Desgraciadamente, conservamos só algúns fotogramas deses noticiarios e non, hai algunha visita dun presidente da República, si podía ser parte deste noticiario, non está acreditado, non podemos decir. Pero atención, no ano 33, firman por unha Galicia mejor, por unha Galicia nova, a pronta campaña do Estatuto. É dicir, todos os galeguistas aquel momento que estaban volcados na campaña do Estatuto teñen a idea, a ocurrencia de dicir, oye, isto temos que utilizar o cinema. Isto xa era unha visión un pouco, digamos, non vou dicir de vanguardia, era moi atrevido, pero, oye, por que non facer un tal? As referencias que hai deste documental claramente de propaganda, pero ao mesmo tempo as referencias que se conservan hemerográficas son de un documento de gran calidade, desgraciadamente perdido. Esta é a gracia que ten o patrimonio visual galego. Por iso foi unha grandísima noticia cando aparece Galicia, a mitad de Galicia de Carlos Melo, e cando aparece logo nesa filmoteca rusa Anacos, que pode ser a parte perdida de Galicia. É posible que ainda se pode rescatar moito material? É posible, claro que é posible, é factible. Ainda hai pouco un coleccionista mercou na rede unha película de Chaplin que se consideraba desaparecida. Por tanto, imposible non é. Non descartemos aínda que podamos atopar o Mariñeiro de Suárez, por exemplo, que sería extraordinario dar como son. Bien, vamos a ver un pouco esa evolución, que aquí temos este logotipo dos Foro, e ese é un fotograma dos poucos que se conservan de noticiario Foro. Por tanto, como se ve, hai cousinhas, non? Chegamos á escola documentalista Ourense. Aquí teño que facer determe. O xenérico non é meu. O xenérico é de Castro de Paz, Olgar de la Calle, Xosé Nogueira. Profesores, compañeros, amigos que investigaron sobre isto e que chegaron a unha conclusión ben argumentada, ben cimentada, de que, considerando que hai tres grandes documentalistas casualmente nacidos en Ourense, casualmente cun vínculo de amizade entre eles, ainda que ideolóxicamente logo a Guerra Civil os distanciou, pero en principio sí, por que non lle chamar a isto Escola Documentalista Ourense? En base, sobre todo, a 4 filmacións.
Finisterrae de Galicia, unha, Carlos Lelo, Antonio Román, Canto de Migración, Romance en Imágenes sobre motivos gallegos, da que só conservamos 2 fotogramas. O propio Román me dixo a min que ele sabía que alguén de Córdoba, un empresario de Córdoba, guardaba unha copia en 16 milímetros. Isto dixo a min no ano 86, 1986. Bueno, pois había que ir a Córdoba, iso vai ser pouco menos que imposible. Desgraciadamente, así. Xosé Suárez filma no ano 1939 Mariñeiros, empeza a rodar aquí a parte de Uruguai, na cena de Uruguai, lógicamente máis o exilio e remata nas playas de Uruguai. Ali remata a película. Esa película chegouse a un dos programas, daqueles programas que facía Balbín, a clave, chegouse a ver un anaco, alguén recordan varios que se pasaron unhas imaxes con un P que ponía Mariñeiros, eso é Suárez, e non se refería ás fotografías, a serie fotográficas, non queren máis en el movimento. Posiblemente algún día debería retirar de isto e posiblemente se podría recuperar. O que sí sabemos por o material gráfico, porque non é máis que unha prolongación da reportaxe gráfica que fixo Xosé Suárez sobre os mariñeiros, que son impresionantes, esas fotografías, podemos saber hai pouco na exposición que houve na Vallás, e agora mesmo no catálogo e mesmo na rede, son impresionantes. Aí había un fotógrafo con unha mirada que non se cabe imaginar e supoñer o que sería este documento. Xa non era un documento extraordinario, non? Bien, pois isto é así, vou pasar un pouco os caretos. Pois este retrato, porque este retrato de Carlos Lelo é de Cecilio Paniagua. Cecilio Paniagua non só foi un dos grandes directores de fotografía do cinema español, sino tamén un dos grandes fotógrafos do cine español. Este retrato é un retrato feito no ano 34-35, e, bueno, eu saco aquí un pouco, non? Bueno, pois Carlos Lelo, como saben, acaba de nacer a súa fundación, coa idea non só de preservar a súa memoria, sino que divulgala e un pouco poñer en valor todo o que ten que ver co documental, ese xénero agora mesmo afortunadamente revitalizado e afortunadamente tamén ben ponderado e con pezas de gran calidade. Eses son fotogramas de Finisterra, desa Galicia, donde ele implica a Castelao nos títulos de crédito. Dibuxa os títulos de crédito desa película Galicia, unha película de clarísima inspiración soviética, os documentalistas soviéticos como eran todos, tanto tamén os de Suárez como os de Román, e que ele aí implicou neste proxecto a moitos galeguistas dos considerados históricos naquele momento, porque ademais Lelo foi alumno de moitos deles, só ensaios, desde o Raio, a Risco, ele foi un pouco compartiu as súas aulas cando estudiante de bacharelato en Ourense. Aí temos Antonio Román. Antonio Román é un perfil curioso, porque mentres que Lelo era un home da aldea, un neno da aldea, fillo de médico, pero médico da aldea, pois Román era fillo dun señorito, fillo dun farmacéutico, un boticario consolidado de Ourense, e como tal, ademais, pois era un home que, o seu aspecto, sempre foi tuvo moito de bon viván. Os seus anos 40 en Madrid foron realmente apoteósicos a todos os niveis, e xa me entenden o que quero dicir. E isto foi tamén coincidir coa súa mellor época creativa. Despois, claro, Román rompe, vaise co franquismo, pasa a ser ademais un dos cineastas de cámara do franquismo. Hai que ter en conta que ele é o primeiro que recibe a oferta de guionizar Raza, que contaba moi divertido, conto anécdotas de divertido, dicía que estaba na casa ao cabo de unha semana escribindo guión, e se chamaron na casa, cando abriu se topou con un motorista do Prado. Entonces, dixolle, señor Román, que me entregue todo o material da Raza. Dicía Román, decía como era el caudillo que mandaba, obviamente non puse reparo ninguno, non? Ben, evidentemente isto non significou para Román unha caída de desgracia, ni moito menos, porque era con Sandra Heredia, el e Rafael Gil eran os tres cineastas de bandeira no cine español da autarquía, porque realmente o cinema español esténdese prácticamente aos anos 40 de cine autárquico, é dicir, había problemas para conseguir película, problemas para conseguir negativo, había problemas para todo, e estes señores tiñan o privilexio de que rodaban o que lles petaba. Bien, aí temos eses dous fotogramas que se conservan os únicos, que se conservan da película de Romance, a que comentaba antes, non? Romance en Imágenes, pois este é un documental de 16 milímetros, na que tamén de alguma forma
se pode ver a influencia tamén estéticamente soviética, non? Aí temos a José Suárez inmediatamente de chegar ao exilio argentino, rodando a súa primeira película argentina. Suárez é o segundo por aquí, por a dereita, non? Bueno, a vida de Suárez sabemos como era, un home atormentado, un home que se acabou quitando a vida na Guarda en Pontevedra, non? É curioso porque a anécdota triste, dramática pero bonita, non? Que sempre viaxaba con unha carta no bolsillo no peto, unha carta dirixida a quen o tocara caramba, no seu momento, non? O que tiña que facer, non me enterren nunha caixa, non sei canto é, pero non ver si, onde ao final este home con unha vida intensísima, riquísima, unhas amizades, é dicir, xa non fala de Kurosawa, xa non fala de Unamuno, era un home, unha pena, porque realmente, pensando ben en términos de agora, morreu novo. Realmente, dicir, canto teria ainda por fotografar, por decir e por reflexionar, non? Esas son dos fotogramas que estas sí sabemos que pertencen a película, a filme Mariñeiros, no momento que estaba rodando posiblemente as mesmas fotos, son tamén fotos fixas, fotos, digamos, sacadas a pé de cámara, non? Nese momento. E isto xa é unha especie de, aquí é onde vou, falo de O Carro e o Home. Sería o cuarto documental que se acreditaría na Escola de Documentalista de Ourense. O Carro, o original era El Hombre e el Carro, pero que despois Eloy Lozano, no ano 80, co consentimento de Antonio Román, remontou, reconstruiu, porque non había copia del Hombre e el Carro original, despois apareceron 3 copias, e entón xa se pudo, e agora hai El Hombre e el Carro, e o Carro e o Home, que ten a voces socas, un valor engadido que lle dá a ese documental unha forza extraordinaria e que en este momento pertence aos seus documentos ao Museo do Pobo Galego. Bien, esta película se filma, se roda no ano 39, pero se monta despois moito máis adiante, se estrena incluso no ano 44-45. É dicir, Román tampouco tomou con moito interés porque xa estaba en aquel momento traballando para facer longametraxes. Toda a película realmente vese ben que Román coñecía Galicia, Carlos Velo, case ben, porque hai planos que son casi calcados, pero a mirada non é a mesma. Aí é onde se nota ese toque de calidade que dá cando un cineasta ten mirada. Un bo cineasta basea todo na mirada. É dicir, a clave dun cineasta é a mirada. A mirada como un cadra, e iso aí hai cousas que non se poden cuestionar. Bueno, vamos agora, titulo este bloque, vou botar o tempo máximo. O mellor, temos 3 programas para o coloquio, pero facemos un coloquio de minutos nunha cafetería se queremos, que queira, o comentamos, non sei se me vou acabar, pero bueno, o que non quero é que se aburran. E entón, agora entramos no bloque, digamos, no tempo franquista, donde hai un manto de silencio absoluto, é dicir, aquí, teóricamente, os galegos non pintamos absolutamente nada no cine, máis alá de Ramón Torrado e, como dicía antes, non? Antonio Casal e Fernando Ripoll, non sei non. Entre 1940 e 1942, don Álvaro Cunqueiro, coñecido de todos, como escritor, obviamente, por súas lecturas, escribe unha serie de artigos con unha apasionación privilexiada en terceira páxina, é dicir, portada, contraportada, carilla, casi editorial, casi con valor editorial, escribe unha serie de artigos reflexionando sobre o cine. Se nos ponemos un pouco caínitas, se nos ponemos cínicos, un pouco hipócritas, podemos decir, bueno, era naquele momento algo necesitaba para comer e escribió o que lle mandaron. Mira, fai un artigo sobre os egipcios. Non, exactamente non é así. Leendo estes artigos, non vou dicir que sean os artigos dun teórico cinematográfico, pero son uns artigos certo valor cinematográfico para o que se escribía no momento. Por lo tanto, marcaba un trazo diferencial. Bien, se un repasa as antologías de textos de Álvaro Cunqueiro, o que había era, neste momento, un texto do profesor Folgar no que analizaba a presenza do cine na obra literaria de Álvaro Cunqueiro. Pero a ninguén se lle deu, por lo menos publicado non estaba, se lle deu por analizar os artigos de Cunqueiro en primer plano, que era a revista do réxime. É dicir, nun momento que o réxime ten problemas para conseguir papel, para conseguir tintas, para conseguir... En primeiro plano xa había
con unha calidad de impresión alucinante, e aí estaba o señor Cunqueiro. Evidentemente non nos pode dar vergonza decir que era porque Cunqueiro era falangista neste momento, militaba a falange, por tanto era un dos digamos, do réxime dos privilexiados, hasta que cae en desgracia, pero eso xa é outra historia que non ven a punto. Esa desgracia significa que no ano 42, a final do ano 42, o retiran de primeiro plano e cae en desgracia en Madrid. Pero xa é outra historia. Aí temos, por exemplo, puntos activos. Imagínense, o primeiro plano era un periódico destes tabloides, unha especie de campaña no municipio como o Faro de Vigo de antes, pero que os especialistas xornalistas podían decir, como si técnicamente, non sei, esta sábana era unha sábana casi, non? El primeiro plano, pois aí está. Selecciona este porque me fixo gracia, porque fala de Aristóteles, fala de cine, bueno, un simpático, un pavero, non? Bueno, entre o ano 43 e o ano 45, un dos heraldes falanxistas, Antonio Fraga Saavedra, pai do noso admirado Forges, pois, a Fonsagrada, de Lugo, era o xefe de cinematografía e teatros franquista nese momento, é dicir, o equivalente ao director general de cinematografía actual. Tiñamos a un galego dirixindo o cine e o teatro español. E podemos dicir todos, bueno, mira ti, calquera era un franquista, sí, evidentemente era un franquista. Escribíamos artigos en primer plano tamén moi curiosos, a verdade que moi curiosos, moi fachas, moi fachas, moi cargados de ideoloxía. Pero vamos, abres esa revista, temos un bazo de impresionante. Hai que lle botar humor, porque era así, non? Era así realmente. Bueno, pero este amigo, a noso amigo Fraguas, que facía? Botaba unha mano aos galegos, que ríe. Se tiña un problema os galegos para rodar unha película, tiña problema Román, agastaba Fraguas. Hombre, Román era uno de los nuestros, pero non era falangista. Román nunca tuvo militancia falangista. Por lo menos que saibamos. Non está acreditado. Entonces, o servicio que facía Fraguas Saavedra mentre estaba aí era botar unha mano aos galegos. Pero para botar unha mano aos galegos vamos a falar de outro tema tamén descoñecido e ignorado. Non sei por qué, pero ignorado. Bueno, aí temos o amigo Fraguas, vestido, obviamente, como manda, uniforme falangista, non se parece, pero que seguramente de escuro, dando unha conferencia, pero moi curioso, non? A mesita para interesar, está ben, unha forma de conferenciante curioso, non? Bueno, pois aí temos unha página, escribiu varios artigos, claro, que como xefe de cinematografía tiña, digamos, dereito de pernada en primeiro plano, en a revista Primer Plano, por tanto, se había que reservar as caras para a camarada, porque ademais sale sempre, sempre camarada, camarada, continuamente o adxetivo diante, non? Logo temos, antes de pasar a unha parte que me interesa moito máis, que non me importaría incluso rematar a charla, pero non podo, non debo, é Cesario González, o noso Cesario González, cando funda a súa Aviacins, en 1941, e xa non me vou estender moito, porque xa todos sabemos que era Cesario González, aí temos as cabeceiras, a Ría de Vigo ao fondo, onde militou sempre tuvo unha militancia de galego en Madrid, só un pequeno problema, non? Cando lle preguntaron, don Cesario, usted que tiene tanto poder en el cine español, porque nese momento hai que pensar que Suedia Films era con Cicesa, eran as dúas grandes produtoras, non eran as únicas, pero eran as dúas grandes produtoras, que habían con moita simpatía. Doña Carmen Polo convidaba permanentemente ao Pardo a don Cesario, ata que un día se enterou de que, bueno, Cesario, digamos que se sobrepasaba un pouco, non? E entón, pois, a doña Carmen se lle pareceu excesivo e a partir dese momento cortoulle o paso ao Pardo. Pero aí tamén, por exemplo, como el mantén sempre a cabeceira, incluso cando hai a transición nos anos 60, as producións en color, pois aí mantén ainda esa cabeceira. Aquí teño que ser un pouco macabro, pero se queren divertir, ainda que a morte non creo que non divirta a ninguén, pero se queren divertir, queren ler a crónica dos funerais de Cesario González, de como ven desde Madrid nun coche fúnebre, un viaxe de Madrid a Vigo en pleno mes de agosto, un calor impresionante, o comité onde viñan Lola Flores, todos,
viña parando cada 2 horas nas fondas da carretera de Madrid Vigo, parando a beber algo, o fútbol ali, todo, a crónica é absolutamente demencial. Hai algúns dos que participaron neste nas súas memorias o contan, e isto vai en plan para ella, bueno, o que faría con isto, o home máis poderoso do cine español, creando detrás unha comparsa de tal, despois que a Vigo o acontecemento que representa o panteón de Cesáreo González en Vigo é espectacular, unha cousa, en fin, casi correspondendo un pouco a idea que tiña el do cine transformado nese paso, en fin, bueno, esa transición, reflexada en pedra, refletida en pedra. Bueno, aquí xa non me deteño, Venceslao Fernández Flórez, o autor máis adaptado ao cine español, provocando algunhas das mellores películas do cine español dos anos 40, iso é verdade, Ramón María de Valle Inclán, claro está, que en consulto ninguna das súas adaptacións foi un desastre, digo, non digo que cuestionables, pero ningún foi un desastre. En Venceslao Fernández Flórez, un puñado delas moi boas películas e outro puñado bastante, bueno, digamos que se non se fan non pasa nada. Ben, pois estes son os dous autores, é dicir, pensen en isto, estamos no franquismo, aportamos material ao cine español. En moitas das películas, ademais de tanto de Venceslao como de Valita, ambientadas en Galicia. E hai unha película maravillosa de Rafael Gil, que é Camarote de lujo, unha película do ano 59, donde lle mete un pau a todos os que trapicheaban cos pobres infelices que emigraban no porto da Coruña e que os estafaban, metían nos barcos. Esa película con Antonio Casal é impresionante. Bueno, tan impresionante é que o franquismo non lle gustou nada. E a censura, e a Rafael Gil era uno de los nuestros, digamos que a película, foise arrinconando, recuperámola nós no ano 86 para o programa Galicia no Cine, na televisión de Galicia, cometemos ademais o erro, porque se é hoxe non o fago, naquele momento de doblar ao galego, un disparate absoluto, pero bueno, naquele momento era o que había, e é unha película impresionante, vale, impresionante. E, por tanto, aquí temos, bueno, aquí poño uns cartéis, por exemplo, estas dúas películas sobre obras de Fernández Flórez, intriga, o propio Buñuel conta que estando un día en Nueva York, nos anos 50, ao principio dos 60, no hotel, puso un canal que pasaba nesta película e que se quedou enganchado con intriga, e é certo. Unha película extraordinaria, está na carteira de futuras restauracións da Filmoteca Española, pero non dá chegado. Hai 20 anos que están intentando restaurar. É verdade, tamén é certo, a Filmoteca Española son honestos, consiguen má pasta restaurándola. Iso é o primeiro que che digo. É cuestión de considerar. Era unha película impresionante, impresionante. As dúas son moi boas películas. Bien, e ahora sí que vamos a tener aquí en don Victoriano López García. Quen é este señor? Don Victoriano López García, que cando dirixía a tese o profesor amigo Ángeles Hueso, se me decía, mira, ya sueño con Lelipa. De noche se me aparece Lelipa, el café de Lelipa. ¿Qué es eso para Lelipa? El café de Lelipa era unha das tertulias que había en Madrid. Ali, nesa tertulia, inmediatamente rematada a guerra civil, reuníanse os galegos. Os galegos intelectuais galegos. Entre eles, Álvaro Cunqueiro. E un dos que se sumaba aí era Victoriano López. Victoriano López García, un enxeñeiro industrial de Mondoñedo, que todo polo cine, un todo. Pero era un xerarca, non era falangista, era un xerarca franquista. Estaba con el régimen, pero ao mesmo tempo era respetado porque era un moi cualificado e ocupou moitísimos cargos no franquismo. Participa na tertulia elita e no ano 1944, atención, crea a mellor revista de cine en España despois de Nuestro Cinema, que creara Juan Piqueras na República, revista de gratísimo recordo e, por desgracia para él, fallecido represaliado na Guerra Civil. Despois de Nuestro Cinema, aparece esta revista Cinema Experimental, Cinema Experimental. Este cinema experimental que vai ter moi pouquiño percorrido a promove Victoriano López García. E no seu comité de redacción hai varios galegos. Lees esta revista e está claramente dirixida a xente, a técnicos. É dicir, é unha revista escrita por enxeñeiros para lectores enxeñeiros, o que tiña un pouco de idea de técnica. Hai amigos, pero darlle ao cine un valor que non lle dá nin primeiro plano, nin radio cinema, nin ninguna das revistas de cine que nese momento había en España.
Así que aí temos a un galego facendo isto, pero o que máis me interesa e o que creo que é de unha importancia que me asombra como nunca se reivindicou é que Victoriano López García, xerarca franquista, responsable de numerosos departamentos durante o franquismo, destes pluriempleados que había tantos nese momento, crea en 1947 con outros enxeñeros o Instituto de Investigaciones e Experiencias Cinematográficas. E isto que é a primeira escola de cine de España. A primeira escola de cine de España. Tanto é así que na primeira promoción o cineasta máis salientable desta primeira promoción vai ser Berlanga. Esta é a foto que se conserva, a foto que se conserva, a única que se conserva dos elitistas. E esta foto se fai en Madrid, na casa do produtor Pío Ballesteros, porque este señor que está aquí, este señor que está aquí, é alguén que seguramente os moi cinéfilos aquí terán escoitado falar, Abel Gans, o director francés Abel Gans. Abel Gans ven a Madrid, visita a toda esta xente, porque eran, lógicamente, os privilexiados do réxime, e proxecta unha película que trae aí, que está detrás da pantalla detrás, na casa deste home, de Pío Ballesteros, se proxecta esta película, e aí están os elitistas, e aí está este señor que está sentado no sofá tan rufo, tan satisfeito, con gafas, é Victoriano López García. Era un dos... Evidentemente, se se fai unha lectura de imaxe, realmente, quen se senta no sofá? O jefe. Non? O jefe, non? Vese claramente aí un pouco que lidera. Bueno, hai moitos destes, das persoas que están aí, son críticos, teóricos, directores do cine español. Bien, este grupo que se nuclea alrededor de Victoriano, que crea a revista Cine Experimental, que funda a primeira escola de cine, e promove a chegada a España do neorrealismo italiano. Vamos a ver, o neorrealismo italiano está prohibido en España nese momento. Moitas das películas do neorrealismo italiano non chegan a España nese momento. Primeiro, porque transmiten unha imaxe de pobreza que ao réxime non interesa. Entón non chegan a España. Pero desde o Instituto Victoriano e os seus promoven, en colaboración con a Embaixada Italiana en Madrid, a primeira semana de cine italiano no ano 51. A esa semana de cine italiano, donde veñen de limpiabotas, donde veñen unha serie de películas, só se pode asistir por invitación, por convite. O sea, só poden asistir os nuestros. Pero os rapaces da escola, que teñen 20, 21, 19, 22, Victoriano dice, ellos tienen que asistir a ver esas películas. Claro, tienen que ir, eran todos. E claro, iso foi o peor que pude facer. Porque claro, salieron dali absolutamente entusiasmados con o realismo italiano. Eles mismo contan, Bardem era compañero de Berlanga na promoción, só que Bardem non pasou a recollir o título. Non entregou o traballo de fin de carreira, non lle deron o título. Cando xa foi a reclamar con 4 películas xa premiadas, seguían lle negando o título. Entón Bardem dixo, pois aí vos quedades co título. Bueno, esas cousas son moi académicas e moi curiosas, suelen pasar. Bueno, entonces, que ocurre? Cando salen de ver esas películas, eles chegan á escola e revolucionan os profesores. Dicen, nós queremos facer películas como esas. Eso é o que queremos facer nós. Bienvenido Mr. Marshall, que vai ser a segunda. Esa pertenece a primeira. Bienvenido Mr. Marshall, vai ser a primeira. Ten unha influencia clara do neorrealismo italiano, non na parte dramática, cómica, pero si no refleite de ambientes, recollida de ambientes. Entende? Empeza, que casualidade, se agora facemos unha maniobra, se queremos especulativa, a renovación do cine español comeza a partir da escola que crean os galegos en Madrid. En principio, un argumento irrefutable. É así. E tanto é así que, ademais, esta imaxe, pouco antes de morrer Victoriano López, a Academia do Cine Español entregoulle o premio de honra a Victoriano López, e quen lle entrega o seu primeiro e distinguido alumno, Berlanga, que se empeñou
en darlle o premio, cando os directivos da Academia primeiro non sabían quen era Victoriano, claro, sabían quen era Victoriano, e segundo, cando dixeron Victoriano tal, un franquista, non, a Grande dixo, non, era un franquista, pero non era franquista, é dicir, nos permitiu liberdade absoluta para todo, bueno, en fin, non vou entrar agora nestes debates, non. Bueno, aí saco, por exemplo, o organigrama moi curioso do que era a escola, moi curioso para saber os fundamentos das escolas de cine, porque, claro, este instituto acabaríase convertindo na Escola Oficial de Cine. Na Escola Oficial de Cine. Entonces, agora conto, non? Porque Victoriano, un día, no ano 54-55, tamén lle aparece un motorista, para cesarlo. E nunca entendeu. Victoriano sempre conta, sempre di, non sei por que me cesaron. Yo creo que me cesaron porque hice un viaje a Marruecos. Conta ele moi divertido, hice un viaje a Marruecos e debí entrar en contacto con alguén da oposición. Conta así, era moi divertido, a anécdota ten un punto dramático, triste, non? Pero o pobre Victoriano, depois do que se partiu por esta escola, porque partiuse para crear a sede da escola, un edificio impresionante, cando estaba, pois, o típico, non? Arramblado, como din por la costa, nun jalpón, a quen di, non? Entonces, de crear unha escola, de crear unha infraestructura, e de aí se van a formar os grandes cineastas do nuevo cine español. Entón, aquí... Pero agora dou un paso a outro personaxe curioso que é Eugenio Montes. Eugenio Montes foi un dos grandes intelectuales do franquismo. Eugenio Montes, primeiro, era unha cabeza amueblada impresionante, porque se a ti che din que Eugenio Montes se falan da súa militancia, se falan digamos, da súa adscripción política, e tú lees os seus textos, digamos, eses textos os máis, digamos, humanistas que ten, é impresionante, ten unha cabeza amuebladísima. Bueno, pois, atención, porque Eugenio Montes vai ser o argumentista de Surcos. Surcos vai ser a película do ano 51, desde un sector da Falanxe, do sector máis puro, vamos a chamar así, da Falanxe, que non estaban satisfeitos porque estaba a deriva que estaba tendo o réxime franquista, filma unha película durísima, porque é así, contra o despoboamento rural e o, digamos, o exceso de propaganda de levar a vivir nas cidades, o hacinamento que eso produce, o, digamos, o amontoamento que eso produce, e ao mesmo tempo a miseria que leva acompañada. Bueno, pues esta película fan estes tíos, as pasan canutas, porque inda que a censura, ellos son de los nuestros, empezan ya, pero claro, Eugenio Montes era Eugenio Montes. Entonces, no, vamos a decir, a don Eugenio prohibirle unha película, e por eso sale Surcos, unha película que lo sabes, e quedas sorprendido, e dices, bueno, pero esto pasa, é unha película rebatible, vale, pode haber alguén aquí que me diga, no, bueno, Surcos, admito outra lectura, sí, ti queiras, admitias hasta asignaturas, a última película de Schwarzenegger ou de Steven Seagal, admiten todas as lecturas. As películas, afortunadamente, teñen capas, teñen moitas capas, e películas son normalmente tamén se dan moito as interpretacións ao servicio do consumidor. Aí isto son moi... igual que non me gusta poñer unha película despotricar por ela, porque sí, hai que reconocer tamén que os Surcos é unha película, vai ser unha cousa, vamos, vai entrar aí e os propios cineastas da escola, do instituto, quedan sorprendidísimos, porque claro, o seu director, José Antonio Nieves Conde, que, por certo, os pais eran galegos, eran de Coruña de Ourense, pois van a quedar moi sorprendidos da forza de Surcos, da forza que vai ter, da capacidade que ten de denuncia. Aí temos. Este é o primeiro título da película. O título que sale na película, o primeiro... Temos hasta na media, non? Vimos pillados. A ver se vedes sigo outro día, Pero bueno, no, vou intentar dicir o máis importante. No, porque non quería entrar tanto no debate contemporáneo do cinema bélico actual, me interesaba recuperar a método. Entón, Eugenio Montes, Surcos, ese é o cartel. Bien, os todos os actores, Antonio Casal, Fernando Rey, non vou dicirme nada, aí teñen eses cromos que se repartían na época, e temos a Gallegada, por desgracia a Gallegada foi un dos inventos máis nefastos que tuvo César González, igual que apoyou a Gallegada, apoyou a Andaluzada, que era ni máis ni menos que poñer en valor el paisaje gallego e as costumbres gallegas, pero ao mesmo tempo sacando as ambas bolas,
dicindo arredemo, cousas así, falando estes 2 ou 3 palabrinhas en galego que eran os señores de Madrid, era moi simpático, pero non facía gracia ninguna. E vistas os en perspectiva, esas películas realmente, bueno, foron éxitos no seu momento, pero que pena non facer un cine tan, vou dicir, incluso utilizar un adxetivo zafio, porque chegaba un momento en que a saciedade faltaba pouco, non? Sempre saltando xentiña, ríndose da xente, bueno, en fin, aí temos, por exemplo, a mar abierto, bueno, a ver, vamos a ver, hai que mirar só os carteles, é dicir, la galleguita, en medio del monte, si se fixa ou non, un fondo da ría, que bonita la ría, que idílico, paisaje, que bonito, que non se vive en Galicia, non? Bueno, entonces, estas son 2 películas, Mar abierto sí está rodada en Galicia, Sabela de Cambado non ten ningún só plano en Galicia, pero bueno, eso de menos, non pasa nada, non? Pero son películas moi simples, con historias de amor, sacadas, claro está, de un material de Adolfo Torrado, porque San Luis antes puse a la tarde, puse Flores, puse a Aniclan, non puse a Adolfo Torrado porque me parecía un poquinho, creo que meteros aquí, porque Venceslao Fernández Flores sería todo o amigo de Franco que fora, pero como escritor hai que sacar sobre. Vamos, as obras de Venceslao, o escritor, eso. Cineclubismo en Galicia, rapidinho, unha visión moi rápida, porque o cineclubismo en Galicia o que fixo foi, ni máis ni menos que introducir o novo cinema pola vía franxa, é dicir, mentre o circuito das pantallas galegas estaba controlado por Isaac Fraga e por outros señores e por as multinacionales americanas que tiñan en exclusiva os cines e só podían meter material da Columbia, da Warner, da Paramount, da Universal, pois había os cineclubes, que a moitos dos están aquí, supoño que foron asirvos no Cineclub de Compostela naqueles anos 60, ou fun nos anos 70, e as películas que se veían, e gracias aos cineclubes fomos recibindo moito oxígeno intelectual cinematográfico. Fago mención aos máis antigos, Cineclub de Pontevedra, porque o decano dos cineclubes de España, fago mención ao Cineclub de Ourense, porque continúa a súa tradición despois de pasar por distintas etapas, e logo fago en relación ao Cineclub de Estadio de Compostela, porque estaba Ezequiel Méndez, que foi tamén un gran propulsor, cineclubista, crítico, e un home que foi o espírito deste cineclub e aos compostelans, supoño que se hai que dado unha homenaxe para darlle outro porque o merece. É realmente así, é dicir, que o que se fixo, repasando as programacións e os programas destas ofertas cinematográficas que se facían na Compostela dos 60, e na Pontevedra hai que sacar su sombrilla, sacar o sombrilla. Películas dunha calidade extraordinaria. Bien, nos atopamos con Daniel Sueiro. Daniel Sueiro, escritor e xornalista, galego, compostelán, do que todos seguramente vemos alguna vez algunha obra, e na orixe do novo cine español temos un galego. É dicir, na orixe da renovación do cinema español tiñamos a Don Victoriano, e na renovación do cine español, no novo cine español, temos a outro galego, a Daniel Sueiro. Daniel Sueiro, o seu material dunha reportaxe que publicou xornalística nun diario de Madrid, Carlos Saura o veo, dixo, me interesa moito isto, e interesaban moito as fotografías, o material gráfico que acompañara, chamou a Daniel, e Daniel se ofreceu que fixaron o guión de Los Golfos, que se considera a orixe previa do que se chamou despois o novo cine español. E tamén foi que o guionista do debutante Mario Camus en Los Farsantes. E tivo moitísimo que ver coa película xa moitos anos despois de Basilio Martín Patino, que dixo Os Verdugos. Unha amizade con Basilio Martín Patino intensísima, cando Basilio Martín Patino, alguén saberá, recordará, foi o factotum do Cineclub de Salamanca e o factotum da revista Cinema Universitario, que é unha xoia editorial e que nace nas Conversacións de Salamanca do ano 55. Que é raro que vai galegos por aí plurando. Entonces, aquilo que era a canción do Galego na Lúa, aquí, non sei se galego na Lúa, pero desde logo galego no cine español é con bastante peso, temos aínda unha xerdes, aí temos a Sueiro, aí temos o cartel dos Golfos. Os Golfos é unha película, atención, que se roda no ano 1961, pero cando chega a Cannes, chega ao Festival de Cannes, Godard, triunfou todos din, este é un Nouvelle Vague, era Nouvelle Vague, Saura di como Nouvelle Vague, pero se non sei o que é Nouvelle Vague, se en España non se estrena Nouvelle Vague. Eu fixen esta película, pois por que a fixemos. É dicir, casualmente compartía o mesmo criterio da Nouvelle Vague, un poquinho do realismo italiano, claro está, e cando chega de Nouvelle Vague, Saura di, que Nouvelle Vague,
unha película nosa, unha película que lle debe moito, por suposto, a Daniel Sueiro, porque nace da reportaxe de Daniel Sueiro. Regresamos un poquinho, vale? Nos vamos un poquinho atrás, nos vamos ao exilio, non? Porque que está pasando mentres no exilio? Mentres ocurren todas estas fojetadas, digamos, no cinema español do franquismo, temos a Carlos Velo no ano 53 avaliando a película Raíces. Xa falamos outro día, José Ramón se acordará, que unha película que o sindicato dos traballadores do cine mexicanos non lle permitían a Velo autorizar o título de director. De maneira que ele aparece aquí como supervisor técnico cando a película realmente a fai Raíces. Chega a Cannes, sorprende a crítica e di, señores, aquí cuidado, que isto sí é novo cine mexicano. E logo fai Torero, no ano 56. Torero é unha película, un clásico do cinema, é dicir, eso en calquera antología aparece sin dúbida sempre Torero. Bueno, Carlos Velo é unha cousa que se coñece pouco, por desgracia, pero o primeiro congreso de emigración galega en Bos Aires, no ano 55, perdón, envía unha proposta de 10 puntos que se chama Centro Cinematográfico Galego. Un programa de 10 puntos no que viña a decir: mandemos por Galicia equipos de documentalistas de 2, 3 persoas e que recollan a realidade cotiá da sociedade galega. E faremos con eso un noticiario. Evidentemente, eso non se pudo facer nunca. Pero o Instituto de Cinema Cubano tomou boa nota deso. E Alfredo Guevara, que vai ser quen está ao frente do Instituto de Cinema Cubano, vai dicir: os papelitos estos puntos de Don Carlos a nos interesaron moito, porque ele era, digamos, traballaba con Carlos Velo, era alumno de Carlos Velo naquele momento na produtora de Barbachano, en México, nos anos 50. E toma boa nota, e moitos dos postulados do novo Instituto do Cinema Cubano nacen justamente deste Centro Cinematográfico Galego. Que casualidade é que ven, non, para nós. No ano 67 fai Pedro Páramo, adapta a Juan Rulfo unha película que a Carlos Velo lle vai provocar unha crisis brutal, porque vai ser moi mal recibido pola crítica, moi pouco comprendida, e iso lle vai obligar a Carlos a pasarse ao cinema comercial. Fai unha serie de películas comerciais que van a ser éxitos de taquilla, pero que para nada lle van a resultar satisfactorios. Está casado nese momento con Angélica Ortiz, productora do cine mexicano, e interesaba moito ganar cartos, e chega un momento en que non aguanta máis a presión, divorciase, e a partir dese momento Carlos Velo queda liberado e recupera outra vez a súa dinámica de documentalista. E aí, cando fai no ano 1973, Universidade Comprometida, que podemos ver os cinecuristas nos anos 70 aquí, e en 1973 e 1975 homenaje a León Felipe, porque era amigo personal de León Felipe, e León Felipe permitiulle meter a cámara na casa como lle permitiu Luis Buñuel no seu último cumpleaños. Aí temos a Carlos Velo rodando un fragmento de... Pone este fotograma aquí, esta foto de rodarse, porque é moi curiosa. Tú ves a película e ves aos tíos que están realmente emocionados seguindo a corrida de touros cando están finxindo. Están simplemente claro, pero é moi bom, porque están os tíos, parece que están vendo a corrida, é dicir, por aí ven o de docudrama, é dicir, é unha ficción, pero con imaxes documentais tamén. E o outro fotograma pertence a Pedro Páramo, fotografía de Gabriel Figueroa, o gran fotógrafo mexicano, que foi, por certo, quen lle vou utilizar a para, porque escarallou a película. Porque Gabriel Figueroa era o produtor da película, non lle permitiu rodar máis, dixo que había que acabar a produción, non pudo rodar. Porque sabemos isto, porque conservamos o guión original de Carlos Velo. Conservamos o guión original de Carlos Velo e a guión de rodaxe. A diferencia é a mesma, brutal. Pero ainda así, esta película é un clásico do cinema mexicano. O reemiten moitas veces na televisión e sigue sendo unha obra de referencia para os novos cineastas mexicanos. Aí temos os dous cartéis da película, aí temos a Carlos Velo con Buñuel e con Bardem, e aí temos con Gabriel García Márquez, que, por certo, foi alumno, vamos a chamar así, de Carlos Velo. Cando el viña, digamos, na produtora de Barbachano, se dedicaba a análise de guións, etc., e a escritura de guións, aí estaba Gabriel García Márquez, Carlos Fuentes, outros escribindo guións coa tutela de Carlos Velo. E, por suposto, Eugenio Granel. Eugenio Granel, dirigiu todos, a Fundación está aí ao lado, o cine experimental, roda unha serie de películas tamén interesantes, e agora sí que me gustaría vou ter que acabar, non? Porque creo que
creo que ahora me gustaría simplemente un colofonciño nada máis. Non é tanto, non? Ben, a ver se nos dá tempo a fazer uns minutillos de... Sí, pasa que, claro, me queda a terceira parte, un só espera, deixame dar. Sí, é que vou ter que facelo así vou ter que facelo un pouco a correr, porque claro, vamos a ver. Pero insisto, podemos volver outro día, non hai problema. Galicia é para o cine, me interesa. Non, tranquilo. Estos son as películas digamos máis salientables que se rodan no tempo do franquismo en Galicia. A película quizáis que mellor reflicte a Galicia en El Bosque de Lobo, Pedro Lea, a película que mellor retrata, a pesar de que é a crónica do psicópata Roma Santa, alá por Ourense, por mediados do século XIX, non ridiculiza os galegos, non ridiculiza en absoluto os galegos. Aparece, digamos, a Galicia profunda, pero tratado con moitísima dignidade. Tanta que a censura se cargou a película. Tipo, olles o guión original de Pedro Lea, que conserva cos tachos que lle meteu a censura, e é impresionante o que destrozou a película, non? E ademais, recorde, esta película trata os sacaundos, o cal xa pero que xa sabemos o que vai, non? É dicir, sacaundos para facer xarrón. Entón, claro, o Lea pretendía, sobre, por lo menos, un plano ou dous, imposible, foi imposible. É dicir, que toda a película intuímos que é un psicópata, porque, bueno, no momento está enterrando os restos, e intuímos, non? Estas son, digamos, as películas que máis tenen así unha certa importancia. Por exemplo, poño aquí, bueno, Pórtico da Gloria, a película que o obispado permitiu meter as cámaras dentro da Catedral de Santiago de Compostela. Isto, para meteros nas cámaras dentro da catedral, eso hai que, iba a dicir, saber latín, pero os primeiros saber latín, a mellor axuda, pero é complicado. Sin embargo, quando o Pórtico da Gloria era para o Santo, aí estamos, aí temos a música, aí nese plano reconocible. Ben, temos a Gary Grant entrando no Hostal de Reis Católicos, aí temos, entrando na película Orgullo y Pasión, Frank Sinatra e Sofía Loren con dinero, ele sí, ele estuvo con esa manga aquí. Dúas películas, La Casa de la Troya, a versión moi digna de Rafael Gil, divertida, unha comedia, pero digna tamén. Esta película ten unha letra moi bonita, hai 3 cancións que galego na película, o imagínate, pois, por mar abaixo vai unha troika de pé, estas 3 cancións de toda a vida, a censura prohibidas. De maneira que se cortou, de maneira que censura. De maneira que, cando se sabe no ano 75, 76, 77, cando se recupera a versión original, a Elite Televisión Española, aí están xa onde vai el tipo da troika de pé, e os 2 ou 3 cancións, que non era máis a verdade, porque por hablar en gallego, ni máis ni menos, eso era o problema, non había outra. A ver, ollo, aí había un trato discriminatorio. Os catalás, a mediados dos anos 60, estrenaron unha película en catalán que lle permitiron a nós non. Esta é a Catedral de Santiago, recordarán a románica, verdad? Bueno, pois isto é Melón, cerca de Rivadavia, preto de Rivadavia. Foi o decorado máis alto levantado polo cine español. O decorado máis alto. No ano 66, no verano do 66, traballando durante casi 3 meses, carpinteiros, acabaron con madeiras todas de Rivadavia, os clavos do Carballiño, con Rivadavia, todo, e fixeron esta reproducción. A película é moi ingenua, moi naif, moi inocente, pero claro está, evidentemente, ten ese valor do decorado. Se iba ao mosteiro de Melón, e se pone frente á igrexa, ou a arcada que está detrás, aí está aquí debaixo, onde se construye o decorado. Bueno, aquí temos a don Luis Buñuel. Por que poño isto? Porque ven a rodar a Vía Láctea, pero atención, o goberno español non te permite dirixir. Primeiro, tiña un cabreo moi grande con el por tema de Viridiana, que tamén a Buñuel tampouco interesaba moito. E entón, que pasa? Ten que vir unha segunda unidade, que era dirixa José María Forqué, o director do cine español José María Forqué. De maneira que se daba para Rosa Curiosa, que estaba Forqué aquí, Luis Cuadrado, o director de fotografía aquí, e Buñuel aquí. De maneira que, como había xente que o controlaba, pois, a Lego contadilla, José María, dime que tome un plano tal, un pouco Forqué, toma el plano, así, era unha cousa absolutamente, un pouco surrealista, como era o cine de Buñuel.
Entón, está a foto de un documento valiosísimo, que está diante da catedral, localizando exteriores. E este é o doutor Miguel Barros, amigo de Buñuel, que na Quintana fai un momento onde pasa esa escena, por eso a recuerdo, non? E, bueno, Bosque de Lobo, imaxe de Bosque de Lobo, se pode ver aí o tratamento visual, de calidad, ambiental, dirección de arte moi boa. E este é Wim Wenders, Alain Baldoviño, Wim Wenders, un director alemán, La letra escarlata, unha película que renega contra pestes contra o produtor español, que era Elías Querejeta. E Wim Wenders non quero ni falar desta película, non quero ni falar dela. Bueno, os saco porque estes escenarios aí de época, a Mi querida señorita, a película que foi aspirou a Oscar, donde está filmada pola zona de Tui, a Guardia, en donde José Luis López Vázquez se trajiste un papel realmente, unha película de calidad. En Flor de Santidad, a primeira película que roda Adolfo Masillat, e a última, dixo que na súa puñetera vida volvía a facer outra película, primeiro por a censura mareou o que dixo, porque tenía Santiña, intentaba explicar o espírito original da obra de Valle, pero a censura non lle permitiu, con unha pena, con unha película realmente curiosa, como José, aunque vese fallida, pero que é curiosa, non? Xa está, eu agora aquí, vamos a ver, fago referencia a todos vos, pero xa non podo seguir porque xa non, pero queda outra vez, non